tiene Balaídos a su disposición. Por cierto, un Balaídos con una reforma de 32 millones de euros. Vamos a tener el campo de fútbol más bonito del mundo. Yo quiero que el campo del Celta sea más bonito, Balaídos, sea más bonito que el del Bayern de Múnich, que a mí me maravilló verlo. Cuando lo vi me quedé impactado. Pues el del Celta va a ser más bonito que el del Bayern de Múnich. Y además jugaremos tan bien como ellos. O presidente do Celta, Carlos Mouriño, anunciou este venres que rexeitaba a proposta do Concello de ampliar a concesión de Balaídos por 50 anos cunhas condicións diferentes ás que están agora registradas no convenio que rixe as relacións entre o Concello e o Celta para o uso do Estadio Balaídos, ademais de outras instalacións como a Madroa ou Barreiro. Isto supón, na práctica, dado que o Concello non ten un plan B, non lle ofrece o Celta alternativas para construir un estadio en outra zona do Concello, que o Celta construirá un estadio fora de Vigo. Isto é o que dixo hoxe Mouriño, veremos que pasa finalmente. Para chegar a entender por que chegamos a esta situación, vamos a repasar cronolóxicamente a relación entre o Celta e o Concello dende a chegada de Carlos Mouriño ao club, e despois intentaremos, dar a nosa opinión ao respecto e intentar desgranar ou atopar os motivos que nos levaron a esta situación. Carlos Mouriño chega ao club no ano 2006. En maio de 2006 sustitúe a Horacio Gómez, que foi o presidente nos 11 anos anteriores. Carlos Mouriño toma o poder en 2006 e un ano despois Abel Caballero chega a alcaldía de Vigo, que durante os seus primeiros anos, durante os 4 primeiros anos en concreto, a primeira legislatura, formou o bipartito xunto co BNG, que tamén terá a súa importancia, como veremos un poquinho máis adiante. A relación do Celta co Concello comeza a cimentarse en xaneiro do ano 2009. En ese momento, o Celta renovou por 20 anos o contrato de cesión de Balaídos, que tiña un vigor ata o ano 2014, que neste caso pasaba a tela hasta o ano 2034, prorrogando as condicións do anterior convenio que foi feito no ano 1992. Prácticamente era o mesmo, e incluso en aquel convenio recollíase que o club comprometíase a devolver Barreiro pois máis ou menos un ano despois, sobre o ano 2010, unha vez que o Celta construíra o estadio que estaba proxectado na Madroa, o estadio de Herba Natural, no cal iba a xogar o Celta B. A día de hoxe aínda non se construiu, por máis adiante xa veremos por que non se puido construir. O Celta non tiña que pagar ningún canon pola explotación, nin do que sería a cantina, nin a tenda oficial que estaba fora, é dicir, os locais comerciais que se utilizaban, nin pola publicidade estática, é dicir, non tiña que pagar absolutamente nada, mantiñas en este caso como estaba antes, pero comprometías a xogar un partido a prol do fútbol base o ano, que no caso de chegar a primeira serían 2 partidos. Ese era un dos compromisos, non? Este convenio foi moi importante para a supervivencia do Celta. De feito, garantizaba en sí mesma porque permitía ao Celta usar Balaídos, a Madroa e Barreiro como bens patrimoniais para chegar a un acordo con Facenda, que sería en este caso o terceiro acordo con Facenda, dentro dese proceso concursal no que estaba metido o Celta, a hora de pagar, evidentemente, as débedas con Facenda, que eran moi importantes. Foi o acreedor máis importante que tivo o Celta nese proceso concursal. O protocolo firmado entonces incluía unha cláusula de salvagarda que invalidaría o documento no caso de que o Celta deixase de ser en algún momento o equipo representativo de Vigo, ben porque se producira un traslado do domicilio do clube, é dicir, a outro concello ou fora do que sería a cidade, ou ben por unha modificación significativa do actual réximen de propiedade da Sociedade Anónima Deportiva, que implicaría unha alteración, unha alteración no control da xestión do clube. Isto tamén sería moi importante para o futuro, porque, moitas voces críticas con Mouriño posteriormente, se referían a isto cando Mouriño quería mercar o club, cando Mouriño quería adquirir o estadio. En marzo do ano 2013, é outra data significativa, porque
o Concello e o Celta anunciaron a bombo e platillo a creación da nova cidade deportiva de Valadares, que era un complexo deportivo que incluiría, eran 300.000 metros cuadrados de terreos, nos que o Celta, pues iba a ter un estadio de herba natural para o Celta B, en residencia para os xogadores da canteira e, campos de herba suficientes para adestrarse. Queremos pararnos aquí e incluso retroceder un poquinho atrás, porque esa cidade deportiva que iba a ter o Celta, que finalmente foi paralizada porque se paralizou o Pexón, é dicir, quedou bloqueada pola suspensión do plan xeral de ordenación municipal, que, pues non se está paralizado. Ahora mismo Vigo está sin plan xeral. Non era a primeira tentativa do Celta para construir unha cidade deportiva. Antes intentaron cos terreos da cidade deportiva actual, é dicir, en Candeán, onde está a cidade deportiva na Madroa, o Celta intentou adquirir terreos aledaños ao que é a actual cidade deportiva para ampliála. Esos terreos finalmente non lle foron vendidos porque a comunidade de Montes de Candeán decidiu non venderlle os terreos ao Celta. Ese foi un dos primeiros proxectos que tivo Mouriño, ao pouquiño de chegar. De feito, en 2009, cando se firma ese convenio, a idea era esa, por eso se falaba dese campo de herba natural, que finalmente non chegou a construirse, evidentemente, porque non chegou a ter os terreos. Non sería a única intentona de Mouriño para facer unha cidade deportiva. Houbo outros proxectos, quizás ningún chegou a ser tan público como o de Valadares, porque Valadares se anunciou. Recordemos ademais que Caballero en ese momento comprometíase a solventar en 24 meses os trámites administrativos necesarios para a construción do mismo, e falaba de que era imparable. Recordade esa frase que Mouriño utilizou moito posteriormente, cando decía Caballero que a cidade deportiva Celta era imparable. Mouriño, entre outras cousas, decía o día da presentación que era un día vital para o Celta. Ese día da presentación. Houbo moitos días vitais para o Celta, é dicir, Mouriño buscou días vitais para o Celta en Valadares, buscounos en Bembrive, onde era imposible porque o plan xeral non permitía a ubicación de terreos, digamos, para unha cidade deportiva. Intentou tamén cos terreos de Álvarez, non foi posible tampouco. É dicir, houbo varias intentonas, o club gastou moito diñeiro, isto tamén é algo importante, gastou moito diñeiro en preparar os proxectos, que iso ten un custe, e esos proxectos non se levaron adiante, e cada negativa iba aumentando, digamos, o enfado de Carlos Mouriño, non? Sin embargo, a relación entre o Celta e o Concello era moi boa. De feito, en agosto de 2014 anúnciase que se vai a facer unha reforma do Estadio Baleidos, que en principio tiña un presuposto de 8 millóns de euros, que consistía en reformar fundamentalmente as gradas de río e de tribuna, poñer unha cuberta, que actualmente xa está posta en parte, incluía, digamos, o proxecto incluía esa cuberta, pero mantiña en principio os fondos no mesmo sitio onde están, é dicir, tanto fondo como marcador se mantiña no mesmo sitio. Esta era unha conquista, digamos, dunha bella pugna de Mouriño, porque Mouriño prometera uns meses antes, en un mensaxe público emitido a través das redes sociais do club, pelexar pola reforma de Baleidos. Reforma, non se falaba en ningún momento de compra, simplemente a reforma. Falaba de pelexar por esa reforma. A relación co Concello era boa. Ahora Abel Caballero xa gobernaba solo, non gobernaba co BNG, que o BNG foi moi importante na firma do convenio, participou Santi Domínguez concretamente nas negociacións. A relación era boa, Mouriño cría que podía conseguilo e conseguiuno. En principio esa reforma por 8 millóns, e en xaneiro de 2015, ou mellor dito, máis ben a finais de 2014, acordouse unha reforma integral do estadio con un presuposto de uns 30 millóns de euros aproximadamente. O Celta reformaba a grada de preferencia, que pasaba a ser tribuna baixa, a actual tribuna baixa, en torno a uns 2-3 millóns de euros, 4 millóns, hai varias fontes, dependendo da fonte, hai cantidades diferentes. En principio eran 2 millóns, pero finalmente a cantidade foi superior, e o club reformaba o resto, é dicir, o que é a parte exterior, a cuberta e tamén a grada de tribuna alta. Non foi unha reforma, sino foi unha adecuación. Se reformaron os palcos VIP, se engadiron palcos VIP, mellor dito, se reformou o palco, houve unha serie de cambios en esa grada. En principio o proxecto
a idea dese proxecto era para empezar xa. En ese momento anunciouse no mes de xaneiro do ano 2015 o proxecto, un proxecto que o 29 de xaneiro do ano 2015 tuvo a súa firma. O Concello e o Celta firmaron o convenio polo novo Balaídos, un proxecto constructivo xa estaba listo, co que se desbloqueaba o acordo legal. O Celta aportaba 2 millóns de euros en principio para a grada de preferencia. En fin, eran días de viño e rosas entre Carlos Mouriño e Abel Caballero. Automáticamente procederemos a la adjudicación y ya la empresa tiene que preparar toda la documentación necesaria para iniciar la obra de inmediato. Entre mentras, o Celta mercaba a sede do antigo mercantil cita en Príncipe 44 para instalar ali a súa sede social, que anteriormente está, actualmente todavía está na Praza de España, e esta primavera, supoño as próximas semanas, se inaugurará a nova sede do Celta, situada, como decimos, na Rúa do Príncipe, que era un dos primeiros pasos do club para ter patrimonio propio e poder explotar ese patrimonio, porque no que a nova sede, ademais de ir a residencia para canteiráns, vai unha tenda de Adidas, está, por suposto, oficinas e despachos, por suposto, do que é o clube, e ademais levaría outros negocios, acordo? Hai un restaurante temático, o novo café do Celta. Hai varios proxectos cos que o Celta pretende conseguir un retorno. Se fixe unha inversión moi importante, uns 5 millóns de euros, e pretende conseguir un retorno con esos negocios. Iso que quería facer tamén en Balaídos, esa era a idea que tiña o Celta para Balaídos, un Balaídos que a reforma en xuño do ano 2015 sufre un retraso. Abel Caballero culpa a Diputación. Encontramos que el retraso del presidente de la Diputación significó que no podemos cubrir la grada de preferencia que en este momento está lista para ser usada. Único responsable el señor Louzán, que para mayor escarnio es el presidente de la Federación Gallega de Fútbol y le está tomando el pelo al Celta y a la ciudad de Vigo. En principio estaba previsto facelo no verán de 2015, que é a retirada da tribuna, da coberta de tribuna, e a posta da nova tribuna, porque o Celta xa tiña reformada a grada de preferencia actual tribuna baixa, que estuvo durante un ano parada, porque as obras non se iniciaron hasta o verán de 2016. Aí foi cando se iniciou o que é a retirada de tribuna, e no momento que se iniciou esa retirada de tribuna, deronse conta que, quitar as planchas da tribuna antigua iba a ser máis laborioso do que en principio se esperaba, e iso produciu outro retraso nas obras que non estuveron listas para o comezo da Liga, ni muitísimo menos, que de feito remataron coa Liga xa moi avanzada, non? Entón recordaréis que os plazos iban retrasando. O Celta empezou a notar certas deficiencias na obra, certas deficiencias que incluso lle costaban diñeiro de mantemento para o propio club, pero a obra iba adiante, e no mes de outubro do ano 2015 Mouriño dá unha roda de prensa un pouco para sair ao paso de certos rumores sobre unha venta a un grupo empresarial chino, que posteriormente se confirmou que efectivamente había ese interés. En esa roda de prensa Mouriño anunciou que ou compra o Estadio Balaídos, ou mellor dito, o Concello lle vende o Estadio Balaídos, ou el deixa a presidencia do Celta. Incluso iniciou unha campaña por varios estamentos da cidade, reuniuse cos empresarios, cos estudiantes, cos socios, cas peñas, é dicir, tuvo unha serie de reunións nas que explicaba o seu proxecto de futuro para o club, que pasaba por ser propietario do Estadio de Balaídos. Aí comenzaron as diferencias. As diferencias xa viñan de atrás, pero aí fixéronse públicas. En ese momento foi cando o celtismo se deu conta que estaba en medio dunha canción de Pimpinela entre Carlos Mouriño e Abel Caballero, e que a cousa podía ter visos de non chegar nunca a un acordo, porque cada vez as distancias eran maiores. Abel Caballero insistía en que a venta do Concello era imposible, e Mouriño insistía en que era a única posibilidade de futuro para o club.
Mourinho falaba que cos ingresos que ten o Celta agora estaban en unha situación parecida a do Eibar. Quizás un poquinho exagerado, pero eso é o que mantiña él, e que necesitaba poder explotar os baleidos, de ser propietario de baleidos para poder explotalo e obter diñeiro suficiente para poder competir cos equipos cos que ahora mismo está competindo, peleando por posicións europeas, etcétera, etcétera. O Concello preparou unha proposta que foi a proposta que acaba de rexeitar ahora mismo o Celta, que era unha concesión por 50 anos que lle permitía explotar o Celta as gradas de tribuna, de gol e de marcador. Había varias opcións. Se falaba de un canon que non se chegou a oficializar. Houbo certas filtracións que falaban de 1 millón de euros, pero o certo é que o Concello estaba esperando, tiña feita unha auditoría para evaluar o coste ou digamos o importe dese canon anual que lle cobraría o Celta, que seguramente iría en función dos ingresos. O certo é que Mourinho rexeitou esa proposta e este venres 7 de abril anunciou que o Celta se iba de Vigo, que o estadio se iba de Vigo e que iba a construir unha cidade deportiva e un estadio novo valorados o coste máis ou menos en uns 70 millóns de euros, unha cantidade bastante importante. Ata aquí o que son o relato cronolóxico do que se sabe desta historia de desamor entre o Celta e o Concello, personalizados en Carlos Mourinho e Abel Caballero. E a partir de aquí vamos a dar a nosa opinión, a miña opinión particular. Creo que cando a política se mezcla co fútbol, e non me refiro precisamente a o que habitualmente entendemos por mezclar política, porque eu creo que todos somos política e, por tanto, calquer expresión política é necesaria no deporte. O problema é cando se mezclan os políticos e o deporte, neste caso o fútbol. E o problema é cando o fútbol se mide desde un punto de vista empresarial, e cando mezclamos tres conceptos que son fútbol, empresa e política, fútbol, empresarios e políticos, poden suceder cousas como as que están sucedendo agora. Entendo a postura de todos eles. Entendo que Mourinho ten que estar moi molesto porque leva moitos anos intentando construir unha cidade deportiva, ofrecendo solucións para construir esta cidade deportiva, pero tamén entendo a parte do Concello, porque hai certas cousas que non se poden facer. E iso é algo que entre as dúas partes urxiría buscar un punto intermedio para poder alcanzar acordos. O Celta quere construir unha cidade deportiva e quere construir un estadio e quere a súa vez ubicar xusto nesa onde está a cidade deportiva, o estadio, quere ubicar un centro comercial ou unha zona comercial. É dicir, en definitiva quere explotar comercialmente eso, pues, construindo pues, tendas, bueno, non está ainda moi claro. O propio Mourinho recoñeceu que ainda non teñen claro cal é o proxecto que queren facer, pero sería unha explotación comercial. E a veces é difícil no co regulamento actual poder ubicar unha zona deportiva, establecer unha zona deportiva que a súa vez sexa zona comercial. Non é tan sencillo. Mourinho dixo unha reunión cos empresarios que tuvo no círculo de empresarios de García Barbón que, bueno, que se podía superar algunha pequena ilegalidade. O sea, dixo eso. Bueno, podemos saltar algunha pequena ilegalidade, non? Pero as cousas non funcionan así aquí. É dicir, non é tan doado superar pequenas ilegalidades, porque son ilegalidades. E iso é o que no que sempre insiste Abel Caballero. Pero tamén se podía buscar algunha maneira de facelo. Algunha maneira ten que haber. Estou plenamente convencido de que ten que haber algunha maneira, e de que neste caso pues, a empresa, a política e o fútbol poden chegar a un acordo para que o Celta non se vaia de Vigo. É absolutamente desastroso irse de Vigo. Eu creo que sería prácticamente, se non a morte, pois case do Celta como entendemos agora, non? E iso sería moi duro. Non sería seguramente o final do mundo. O Celta seguiría existindo. A sede social sempre vai estar en Vigo, porque o
Celta adquiriu o terreo de Príncipe, por tanto o edificio de Príncipe, mellor dito, e por tanto aí vai estar a sede do club e sempre vai a ser de Vigo, pero iso para nós é un risco moi arriscado, nunca mellor dito, é unha decisión moi arriscada e ademais unha inversión moi grande, 70 millóns de euros que expoñerían o club pois a sufrir moito no futuro. E non acabo de entender que ter un estadio propio lle dé ao club maior solvencia económica cando se vai a expoñer a un gasto de 70 millóns de euros que haberá que pagar. Un club que pois ten un presuposto de uns 70 millóns de euros tamén aproximadamente e uns beneficios de 10 millóns no último ano, 14 millóns cando hai ventas de xogadores, pero pode non haber ventas de xogadores, pode haber un descenso a segunda división. En definitiva estaríamos expoñendo moito o futuro do club. Por tanto, entendo que o que Mouriño plantexa é un órdago, non está valorando a posibilidade de irse a fora de Vigo, senón que está plantexando un órdago, o último órdago, para que Abel Caballero reaccione. Veremos que sucede e veremos se chega a un acordo, pero creo que o ideal para o Celta sería continuar en Balaídos. O club terá que o club vai a ter que ceder con respecto ao que ahora mismo propón e o Concello terá que presentar outro proxecto de concesión consensuado co Celta, porque o normal sería que se tú queres que o Celta siga aquí, fagas o que a concesión ou traballes nesa concesión de forma conxunta entre as dúas partes, e que se o club che dice que non vai a aceptar esa proposta, non a fagas pública. Se que é certo que dixo Mouriño onte cando advertiu que el xa lle anunciara ao Concello que non iba a aceptar esa proposta. En definitiva, chegar a acordos, traballar conxuntamente como se traballou no convenio do ano 2009 e como se traballou no que foi o proxecto da reforma de Balaídos. Esa é a idea, e creo que Mouriño non debería ser tanta xente. Creo que o día 7 de abril é un día moi malo na historia do Celta. Espero que simplemente se quede en un susto, que non sexa certo que Mouriño realmente se rendiu ca opción de seguir en Vigo, porque esa solución tampouco lle dará ao Celta estabilidade nin viabilidade económica. En todo caso, ele é un empresario, ele sabe moito máis que eu, igual que Abel Caballero, o político, sabe moito máis que eu de o que ten que facer. Outra cosa tamén é certa, que Mouriño debeu de pensar isto antes, porque no mes de outubro, ahora dice que xa non quero o estadio porque hai moitas deficiencias, pero no mes de outubro, cando propón a compra de Balaídos, o club xa coñecía as deficiencias que había no estadio de Balaídos, xa as coñecía, entonces valían e agora non valen. Por tanto, creo que entendo a postura de todos eles, pero creo que todos están equivocados e creo que todos deben de traballar. Esperemos que nos próximos días Abel Caballero fale e explique a postura oficial do Concello e nos faga entender porque a proposta que se fixo foi a que se fixo e todo ese tipo de cousas que o celtismo quere saber, porque ahora mismo existen moitas dúbidas que nos próximos días e semanas seguramente se irán resolvendo, e agardo, insisto, que se chegue a un acordo que o Celta siga en Balaídos ou en Vigo, pero siga unha zona na que non complique aínda máis ir ao estadio. En todo caso, bueno, é outro debate, porque tamén se pode decir que se hai máis aparcamentos pode axudar, pero o feito de irse de Vigo é un feito moi importante. Entendería que se fose unha zona de Vigo na que houvese máis aparcamento, e o mellor igual sería incluso mellor, porque no momento que se fixo Balaídos, no momento que se construiu Balaídos, era moi ás aforas de Vigo, pero a opción de irse a Mos, Nigrán ou outras alternativas que pode haber, creo que serían desastrosas para a historia do Celta. En todo caso, tamén me gustaría coñecer a vosa opinión. Deixamos abertos os comentarios para que nos digades que opinades de todo isto. Hoxe foisenos un poquinho de tempo, pero bueno, creo que era un tema importante e precisaba deste tempo. Espero os vosos comentarios. De paso, dalle a suscribirse, que tampouco vos costa nada, e dalle a me gusta, que nos pasamos un gran traballo para facer isto, e alegraríanos que tuvera bastante que contar coa vosa aprobación. Así que nada máis por hoxe. Agardemos que algún día poidamos facer un vídeo sobre a noticia de que o Celta sigue en Balaídos e de que sigue en Vigo. Particularmente o que quero, e particularmente sobre todo o que quero que o Celta teña futuro, e
e bueno, pues veremos por onde pasa o futuro do Celta. Un saludiño a todos e sede moi felices. ¿Quién es? Soy yo, ¿Qué vienes a buscar? a ti, Ya es tarde, ¿por qué? porque ahora soy yo la que quiere estar sin ti. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Jamás te pude comprender. Vete, olvida mis ojos, mis manos, mis labios que no te desean. Estás mintiendo, ya lo sé. Vete, olvida que existe